Aproveitando que está próxima a renovación da autorización de uso das instalacións deportivas de San Lázaro, o Concello de Noia solicitou formalmente a demarcación de Costas a súa desafectación. Esta zona é unha zona que pertence a Costas, está afectada por Costas, de feito está próxima unha renovación da autorización do uso das instalacións, que se fai periódicamente e está a rematar o período de vixencia da anterior. Nós o que iniciamos agora de forma formal e xa está presentado no organismo correspondente é o inicio dos trámites para acadar a desafectación da zona deportiva de San Lázaro. O paso destes terreos á titularidade municipal suporía unha importante axilización dos trámites á hora de actuar nas instalacións deportivas, nas que o Concello plantexa unha serie de melloras. Isto vai nos a permitir que o Concello adquira a titularidade dos terreos e que nos permita hacer accións que hasta ahora eran difíciles de levar a cabo e que xa se ten dado en anteriores ocasións, como cando se perdeu a subvención da Diputación de casi 250.000 euros para realizar unha grada nova respecto do campo de césped artificial, non? Entonces, que nos vai a permitir isto? Pois isto vai nos a permitir ter a titularidade do terreno e actuar con máis liberdade a hora de solucionar todos estes problemas que ten esta instalación deportiva. Tras varias xuntanzas mantidas cos técnicos da demarcación de Costas e en base á memoria presentada polo Concello, agardan que o expediente administrativo se resolva favorablemente no prazo estimado dun ano. Está iniciado o trámite, este é un proceso que é administrativo, despois de manter diversas reunións co Servicio de Costas do Estado, viron viable e razonable a solicitude e eu creo que vai acabar en bo término. Ten un proceso administrativo que hai que desenvolver, que vai levar un período de tempo determinado, pero, dende logo, é algo que xa debería haber estado feito fai moitos anos para que nós non nos encontráramos nesta situación.